Ola, benvidos ás reseñas da Nostromo. Fun ver Michael, a peli de Michael Jackson, e vou xa responder a primeira dúbida que tiñamos todos. Non fala de... E non fala diso, entre outras cousas, porque a peli acaba en 1988, non chega máis alo dai, e de feito avisa de que vai haber segunda parte, que é unha cousa que eu descoñecía. Eu entendo que fixeron este corte en dúas películas porque entendo que para a seguinte terán que buscar un actor branco, non? É unha película que lóxicamente se centra moito na parte artística e na parte musical. En ese sentido está moi ben, un gran traballo coreográfico, gran traballo de Jafar Jackson nisto, que por certo é o seu sobrinho o que fai del. A peli se centra moito no proceso creativo, non? Tanto das cancións como dos bailes. Iso gustoume, iso non se ve tanto, non? Normalmente obviase, céntrase máis no que son as actuacións e cousas así, e aquí vemos moito como, pois, ensaios nos que igual está traballando co equipo, se lle ocorre un pase, explica por que quere que está guai ese pase, cousas así, como vai chegando os conceptos, eso gustoume, a verdade. Direi tamén que unha cousa rara, normalmente estou moi a favor de que aparezan monos nas pelis, pero nesta un mono de CGI bastante chungo, que dá bastante grima, e en riba, pois, empeñanse en sacar o mono todo o rato, facendo cousas, até un rato na que está o mono só facendo, pois, o mono, en pantalla, e diste non saiu tan ben o mono de CGI para fardar tanto del. Tamén hai unha xirafa de CGI, non estou de coña. En fin, para a xente que sexa fan da música de Michael Jackson, eu creo que é case obrigatoria, é moi disfrutable. Eu descubrime a mí mesmo movendo os beizos, non? Como acompañando as cancións moitas veces, pero se non estás nesta categoría, pois igual a podes saltar, porque o punto de vista do que é argumental, pois non está tan coidado, non? Hai ese tema da relación co seu pai, que era un pai abusivo, todo, con ele e cos irmáns, pero bueno, sen maior interese. Pero bueno, a min gustoume, seguramente irei ver a segunda parte, a ver se na segunda parte falan de